Pois nós somos Palium. Palium é un proxecto común de 3 teceláns, que somos Carlos Díaz, Sandra Bastón e Manuel Otero. e Manuel Otero, que non está hoxe aquí. Palium, pois naciu de que nos conocíamos, nos seguíamos xa, tiñamos contacto entre nós, nos gustaba o noso traballo mutuamente e decidimos unirnos para crear algo en común. En Palium temos 3 líneas de traballo, unha é máis de fogar, pois temos mantelería, temos cosíns, alfombras, despois outra máis de moda, onde temos chales e complementos, e despois unha xa moito máis... máis centrada no tecido tradicional. Exacto, facemos réplicas... para indumentaria tradicional. Os materiais cos que solemos traballar son liño, son lá, algodón e algo de seda tamén. Todo fibras naturais, sostibles, na máxima calidade que é posible. Para nós é un elemento crucial estar adheridos á artesanía de Galicia, porque é algo que lle dá visibilidade e proxección ao noso traballo. Aparte de certificalo como algo xenuíno e de calidade, e valorar o noso produto sobre outras cousas.